Rivas, para que nos fale un pouco dese proxecto do Racing de Ferrol. Por que te sumaches a ese proxecto, Diego? Viñas de ser titular indiscutible nun equipo que a piques estivo de xogar playoff de ascenso a Segunda División B. Seguro que non che faltaron ofertas de Segunda B, pero decidiches dar un paso atrás na categoría. Sí, pois polo simple feito de xogar neste clube, non? A min, eu son de Narón, criei-me na canteira do Racing de Ferrol, e, bueno, pois, cando Carlos Mouriz chamoume, plantexoume a magnitude do proxecto, a verdade que desde o primeiro momento quísenme sumar a él, e a verdade que, bueno, estamos comenzando este camiño que espero que nos leve a bo treito a final de temporada. O que está claro que estou moi feliz de estar aquí. Bueno, como é o Racing en terceira división? Ao principio chócanos un pouco, pero como se está adaptando o clube á categoría? Bueno, estános a costar, eso é a verdade, os resultados están aí, pero bueno, o que tamén dicía un pouco coa segunda división, non? Equivocaríanos se pensábamos que o Racing de Ferrol vai pasearse pola categoría, non? Hai moi bons equipos tamén nesta terceira, nós somos un grupo novo, con un adestrador novo, e bueno, estamos todavía acabando de adaptarnos ao que pretende o míster que fagamos, e tamén a categoría, pero bueno, espero que pouco a pouco vayamos conseguindo resultados e tratando de facer o camiño. Bueno, tes na cabeza o partido de hoxe, ímolo a repasar máis ou menos en imaxes, como foi un partido no que, sobre todo, Diego, houve moito respecto na primeira parte. Moi serios os dous equipos, sobre todo no aspecto defensivo. Sí, nós sabíamos que eles tamén tiñan potencial arriba, con moita velocidade, quixemos minimizar un pouco esas transicións ofensivas deles, bueno, sí que fomos un pouco máis prácticos, e bueno, o resultado foi que penso que non tiraron a porta en todo o partido, eso indica o bo nivel defensivo do equipo. A Seoane tedes que adestrar un pouco máis o remate, que llevan todas os paus. Sí, a verdade é que falaba hoxe con el que, claro, nunca lle pasara tal cousa, 3 remates os paus en 2 partidos, pois a verdade é que, bueno, non está tendo sorte, pero seguro que acabará dándonos goles a balón parado tamén. Esta é unha xogada que Juan Antonio pediu e moito como penalti. Sí. Bueno, non sei aí se despois de vela tes idea da xogada, pero o certo é que o partido decidiuse nesta acción, cando nun equipo hai xogadores como Pablo Rey, como Joselu, isto pode darse. Ouro, falaba antes con Mosquín, ter estes xogadores nesta categoría de euro para nós, bueno, temos que ser conscientes de que temos que tratar de darlles o maior número de balóns nas mellores condicións posibles, porque, ao final, eles marcan as diferenzas, e os que estamos por detrás deles, pois temos que poñernos o buzo e tratar de que eles nos fagan ser un equipo grande da categoría. Bueno, ao final o Arousa apertou un pouquiño, esa oportunidade de Chiqui, outro centro que a piques estivo de rematar Javi Nogueira, pero acabou o partido con esa vitoria por 0-1 do Racing. Unha vitoria, repito, importantísima, porque era diante dun equipo que comezara moi ben a temporada. E agora imos co francotirador, con Fran Cañotas. Veña. Veña. Todo teu. Pois imos con esas preguntas para Diego, que nos fixestes todos dende as vosas caras. Imos ca primeira remesa, a ver, estás atento? Estás listo? Sí, listo, sí. Pois vamos ali. Dinos, Pablo Fernández, a terceira división, cal crees que vai ser o campo máis difícil de gañar? Por afección, estado do terreo de xogo, por todo en xeral. Bueno, a verdade que o de hoxe penso que era un campo bastante complicado, Arousa, había un ambiente, a verdade que moi bonito de fútbol, e bueno, logo Ourense, a pesar de que por características do terreo de xogo son similares ás que nos podamos ter na Malata, pero seguro que tamén teñen unha afición que segue moito o equipo, e logo, bueno, pois adaptar tamén a campos máis pequenos como de herba artificial, como de Alondras que xa tivemos ali, que tamén pois, son distintos partidos nos que temos que adaptarnos. Dinos eu son, que para ele os seus favoritos son o Racing e Compostela. Os favoritos Racing e Compos tedes a 4 equipos por enriba. Fala moi ben deles, pero tamén un pouco mal de vos. Sí, estou de acordo. Se eses son os favoritos para ele, está claro que sí, pero bueno, como che dicía, non son só esos dous equipos, non? Penso que a Unión Deportiva Ourense tamén ten un equipazo, o Barco tamén vai estar aí arriba pelexeando, o Arousa tamén demostrou uno hoxe que é un rival moi duro. O que che dicía, hai equipos que tamén queren facer as cousas ben, nós non podemos pensar que
que imos ir a pasearnos por todos os campos, porque non vai ser así. Falando da U de Ourense, dinos Ourense 15, que opinión tes da U de Ourense? Crees que será un bo rival da parte media-alta da clasificación? Sí, eu estou convencido de que vai ser un dos equipos que vai estar pelexando polos postos novos da clasificación, por todo, non? Por plantilla, por afección, por historia, ainda que sexa un clube de recente creación, pero vamos, ao final moita xente detrás empurrando e iso vale moito para un equipo. Canta probabilidade había de que quedara Alex López no Racing? Non sei, iso habría que preguntar yo a él. Evidentemente, a min, por un lado, encantaríame porque, bueno, somos moi bons amigos, ter un xogador desa calidade nun equipo como o noso sería impresionante, pero, bueno, sendo honrados, penso que a categoría de Alex non é a terceira división, atopou un reto que é moi especial para él, moi apaixonante como a Liga Australiana. A verdade é que, bueno, estou convencido de que Alex máis preto ou máis lonxe xogará algún día no Racing de Ferrol e, bueno, ogallá podamos coincidir con él. Pero chegaches a falar con él nalgún momento sobre a posibilidade de quedar no Racing, de estar xuntos na terceira división? Sí, pero, bueno, máis en... Non o convenceches? Non o convencín, eso é así. Bueno, máis en broma que nada, non? En plan, eu decía que era imposible que aguantara todo o ano, bueno, mira se era imposible que mandei a Australia. Ti estiveches en Nova Zelanda. Sí, eu ainda me fui máis lonxe que él, mandoume máis lonxe antes que a min. Dinos, Unai, crees que o Racing acabará por conseguir o seu objetivo? Sí, evidentemente temos que ter ese optimismo, ese pensamento, non? Nós temos que ser os primeiros que temos que estar convencidos deso, sabendo que é moi difícil, que temos que traballar moito para elo, pero penso que por clube, por plantilla, por corpo técnico, por todo o que rodea este clube, o Racing de Ferrol ten que ser un rival importante na terceira división e, bueno, logo, evidentemente, ese puntiño de sorte que sempre existe, pois esperemos que este da nosa parte. E por último, dinos, Nacho Rivera, cales son as virtudes do míster e cal foi o míster que che marcou máis a ti na túa carreira? Bueno, o míster é, sobre todo, moi cercano, non? Vese que é un míster moi honrado, que traballa moito, que está se adaptando a unha terceira división que el non coñecía, pero que a verdade que está moi ben estudiada. E, bueno, a verdade que estamos construindo un equipo coas bases defensivas máis sólidas que nas primeiras xornadas, porque a verdade é que levábamos moitos goles encaixados, un equipo que quere estar arriba non pode ter esos registros. Bueno, penso que nos últimos partidos está se vendo máis o Racing de Ferrol que todos queremos e esperamos continuar nesa liña. En canto aos adestradores, pois tiven a sorte de ter moi bons adestradores. Gaizka Garitano, gústame nombrarlo porque con un dos adestradores cos que non xoguei. A verdade é que foi por unha parte momentos complicados para min, pero por outra parte a nivel persoal el portouse sempre moi ben comigo. É verdade que deume moita mágoa que viñera ao Deportivo, que non tivera esa pizca de sorte que lle fai falta, pero, bueno, sí que gardo un bo recordo del. Bueno, pois estas foron a primeira remesa de preguntas. Estas son as fáciles. Estas son as fáciles, despois veñen as moi fáciles. Despois volveremos, entón. Bueno, pois imos agora a facer